O autor confeso do triplo crime de Valga regresa a Galicia. José Luis Abet foi trasladado dende o cárcere de máxima seguridade de León, onde se atopaba ata a prisión da Lama. O motivo deste traslado, a proba de ADN solicitada pola Audiencia Provincial. Está previsto que se someta esa proba mañá xoves no xulgado de instrución número 2 de Caldas. Unha vez concluído este proceso, Abet regresará ao centro penitenciario leonés. Estas probas, por certo, xa foran solicitadas anteriormente, pero tanto o seu abogado como o propio Abet tentaron evitar que se fixesen. O regreso do asasino a Galicia coincide co primeiro aniversario do triplo crime machista. Era o 16 de xullo de 2019. A primeira hora da mañá, José Luis Abet presentábase na casa das víctimas en Carracido, na parroquia de Cordeiro, cunha pistola do calibre 32. A súa esparella asasinouna no coche, cando ia levar ao colexio os seus fillos, que daquela tiñan 4 e 8 anos. Sandra tiña 39 anos. Acto seguido, no xardín da propiedade, disparou contra a súa excuñada Alba, de 27 anos, e a súa exsogra María Elena, de 58. En total, o asasino realizou ata 15 disparos, dos que 11 chegaron a impactar sobre as falecidas. Abet chegou a recargar a arma ata en 3 ocasións porque só tiña espazo para 6 balas. O triplo crime consternou a localidade e o Concello celebraba naquela tarde do 16 de setembro un pleno extraordinario no que se decretaban 3 días de loito. Decretar 3 días de loito oficial no Concello de Valga en memoria de Sandra Boquete Jamardo, Alba Boquete Jamardo e María Elena Jamardo e de todas as vítimas da violencia de xénero. Segundo, suspender todas as actividades municipais que estaban previstas para estes 3 días en sinal de dó polo terrible asesinato das nosas veciñas e en apoio da súa familia e achegados. Un ano despois, os nenos seguen tutelados pola Xunta, aínda que se atopan en Valga co avó materno. Con todo, a avoa paterna reclama a custodia dos menores. O mércores da semana que ven será sometida a unha proba psicolóxica para tentar facerse cargo dos nenos.